ir al parque. Pablo, vas al parque con papá. Dos por aquí. Pablo. Que aproveite, que aproveite. Por aquí, animales. Ahí estamos. Ula. A ver, deixo o lápiz usando la mano, ¿vale? ¿Qué necesitas? También. Por aquí. Lápiz por aquí. Lápiz por aquí. ¿Así? ¿Estamos todos? ¿Sí? Bueno, vamos a deixar aquí. Vamos a ensinarnos aquí detrás. Eso de móvil, estoy un poco nervioso. ¿Estáis preparados de verdad? Por favor, ¿estáis cómodos todos? Sí, estáse ben, estamos quentinhos, tampouco calor non fai, non? Que maravilla. Vamos alá. Agora vos digo que ides facer con esas libretas, de acordo? Pam, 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 para, pam, para, pam, pim, pam. Debuxar, vale. E a que máis vos sona de buler? Ler, moi ben! Cando eu debuxo o que leo, entón debuleo. Non, eu lin, moito lin sobre lendas galegas. E debuxei, e gustaríame agora ensinarvos os meus debuxos, parece-vos? Ben, vimos que pode pasar. Si pasase iso, vos que faríades? Estou falando, vamos a ver, estou falando dun peido que nin hai libre nin historias, un peido deses chilenos, deses que se notan aquí, e tamén dos que se notan aquí, os trompeteros, que se chaman. Non nada de comparación coa orquestra que acabamos de escoitar, pero eses peidazos, si a mí me pasase iso, vos que faríades? Rirvos de min, non? 30 segundos para debuxar a cara dun pirata, de acordo? Si é feo, moitísimo mellor, Vamos alá, 30 segundos, cara de un pirata, xa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 6, 27, 28, 29, 30! 30. Non pasa nada se lle falta un ollo, se lle falta unha orella. Deronse no mesmo mar por onde chegaron, e foi unha xuntanza bonita. Soldados, veciños e piratas loitando xuntos para defender as súas vidas e as súas familias. A ver se sabedes quen é este daqui. Ten unha pista aí, Moi ben, que vos dixo por aí? Drake, o famoso capitán Drake. Este era inglés, hai 400 anos. Un auténtico pirata do Caribe contratado como corsario que por orde real veu cunha flota de máis de 100 buques e navíos a asaltar Galicia. As ordes de Drake, a ver, aquí está. Este home de aquí entrou na cidade a golpe de espada. Kings! Atópase de fronte con este outro home. Coa súa espada, claro. Soldado coruñés. Miraron sus ollos. E sabedes que pasou? Que pasaría? Pelexa, non? Pelexa. Atención. 8, 9, 10. É unha emergencia. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, vamos, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. ¿Qué podría salvar? ¿Entendés? Una cuerda. ¿Qué tenés por ahí? Una cuerda.